Moito ollo na selectividade. Os profesores van poder inspeccionar bolígrafos, calculadoras e gafas durante a realización das probas. Lembra que está prohibido entrar ás aulas do exame con dispositivos electrónicos e que se o fas poden expulsarte das probas. Este ano podes identificarte co teu DNI digital mostrando no teléfono móvil, pero unha vez o fagas terás que deixar o móvil fora da aula. E obviamente tamén te poderán expulsar se utilizas eses dispositivos electrónicos durante a realización do exame, se entras na aula con eles e aínda por riba os utilizas. Con isto preténdense evitar situacións como as que xa se deron. O ano pasado, por exemplo, un alumno de Vigo foi expulsado por utilizar o seu móvil e no 2022 polo menos 3 estudantes foron tamén expulsados e anulouselle esa proba por utilizar reloxos e teléfonos intelixentes. E máis normas, na PAU debes levar recollido o pelo e despexadas as orellas, para evitar que uses pinganillos. Ademais, lembra que se pasan ao inicio de cada exame inhibidores de frecuencia para detectar se hai dispositivos electrónicos dentro da aula. Ten en conta estas normas e agora prepárate que queda menos dunha semana.